A falla xa de poucos meses para o remate do ano e sen presentar aínda o documento orzamentario para o presente exercicio. O Bloque Nacionalista Galego da Pobra quixo facer balance da xestión realizada polo goberno, segundo eles, desgoberno de Nos Pobra durante este ano. Para os nacionalistas, as obras realizadas polo equipo de goberno non van deixar marca, nin van formar parte da historia da vila, o ser mesmo incapaz de levar a cabo aquelas que foron incluídas por consenso nos orzamentos de 2016. Si miramos 2016, pois é ben evidente que as obras realizadas polo goberno de NP non van a formar parte, nin a pasar a formar parte da historia da Póboa Carmiñal, nin da historia grande, nin da historia pequena. O goberno do señor Piñeiro foi incapaz de levar a cabo obras incluídas nos orzamentos, producíndose así, de forma automática, un remanente de tesorería, pero un déficit nos investimentos e nas obras. Segundo eles, trátase de actuacións de gran calado social, como é o caso da adquisición dunha parcela para a construción dunha escola infantil, a creación do Centro de Información á Muller ou a rede de centros sociais nas parroquias, así como tamén diversas propostas de mellora de seguridade viaria ou reordenación do tráfico. Aínda así, para o voceiro desta formación, Ramiro Ubiña, neste tempo déronse ademais dous exemplos sangrantes da incapacidade coa que, segundo el, actúa o goberno de Nos Pobra, como é o feito de non pôr en marcha o servizo de normalización lingüística, a pesares de ter cobrado o 50% da subvención, ou a perda da solicitude de axudas para a creación dunha área de rehabilitación integral. Falábamos do Servizo de Normalización Lingüística, que, por certo, este Concello ten aprobada unha subvención que aínda non se puxo en marcha e corre o risco de perderse. E falábamos últimamente, porque así o demanda a actualidade política, da non posible subvención para as áreas de rehabilitación integral ou as ARUS, as áreas de renovación e rexeneración urbana, que non podemos ni siquiera atender a esas subvencións porque o goberno non se molestou, a pesar de ter mocións aprobadas en este sentido, nin siquiera en realizar os trámites para declarar unha área en este concello.